Comisión Xogete pensamos que o goberno da Xunta escúdase no goberno central para presentar uns orzamentos que recortan gravemente o presente e o futuro de Galicia. A Xunta de Galicia criticou duramente os presupostos xerais do Estado porque mermaban o gasto pola vía de non actuar sobre os ingresos e os orzamentos que hoxe avaliamos aquí aplican a mesma receita. Renuncian a actuar pola vía dos ingresos para facelo pola vía que é máis fácil, recortar directamente o gasto. O presidente enchese a boca de falar que estes son os presupostos máis austeros que se fixeron nunca en Galicia. Vale a analogía, o que quere decir o presidente da Xunta é que estes son os orzamentos nos que se fixeron máis recortes na historia da democracia. Confunde austeridade con recorte. Cando un fala de austeridade, fala de recortar gastos inútiles, fala de xestionar eficazmente. E o que fan os orzamentos para 2011 é recortar o investimento público a man do Estado, da autonomía, no conxunto da actividade económica nun 33,4%, mentras que os gastos de funcionamento só se reducen nun 2,4%. E vede que aquí, inda que en gasto de funcionamento hai moitas cousas que van ligadas á prestación de servicios, hai outras moitas ligadas precisamente a esa prestación de servicios que se podían desenvolver desde o sector público e que a administración está externalizando, o que supón un maior coste e un deterioro dos servicios públicos. Vede aí o que pasou co todo o tema das tramitacións da dependencia. Eso se chama mala xestión e vai en contra da austeridade que preconiza o goberno. Decía Domingo, e recalcamos que non aposta pola capitalización do sistema productivo galego, da nosa economía, non aposta polo cambio de modelo productivo. Os investimentos son a variable de axuste destes orzamentos, a maneira máis fácil, xunto cos gastos de persoal propio do sector público autonómico, de presentar os orzamentos dos que hoxe falamos. De cada 100 euros recortados no orzamento, 74 van directamente ao investimento, que, como decíamos ao principio, debera ser o motor da actividade económica, que é o que xera emprego. Son uns orzamentos antisociais, porque reducen gravemente os orzamentos destinados ao financiamento dos servicios públicos básicos. Cae a sanidade case un 5%, cae a educación un 6,6% e caen os recursos destinados á vivenda nada menos que nun 40%. Servicio básico. Menos recursos para o sector público quere decir menos calidade dos servicios públicos prestados pola administración. Ao entender da OGT de Galicia e de Comisións Obreiras de Galicia, o goberno do señor Feijóo está abrindo a porta á privatización dos servicios públicos en que o emprego non se crea con receitas máxicas. O emprego se crea potenciando a actividade económica, é dicir, a produción, a demanda, estimulando o consumo, que é a única maneira de que se cree emprego. Porque o problema de Galicia é o emprego, é o principal problema, esas 220.000 persoas que están no desemprego que decía Domingo. E a Xunta, en vez de facer, que se pode facer para actuar nestes casos? E como contribuir a reactivar a actividade económica? Pois hai dúas vías. Ou ben, facer políticas monetarias, que evidentemente non é o caso, xa non é o caso do Estado español, e moito menos é o caso da comunidade autónoma, pero sí o que pode e debe facer un Estado nese caso é aplicar unha política expansiva no gasto, que estimule a actividade económica, como dicía anteriormente. O que fai a Xunta de Galicia é recortar
os estímulos á actividade económica, de aí que, como é lógico, presente para o ano que ven unha previsión de reducción do emprego. Non pode ser de outra maneira. Se non actúas sobre a actividade económica, non se pode crear emprego.